O comezo da historia, o paleolítico. Credes que a carne nos fixo sapiens? Hai 4 millóns de anos, os homínidos tiñan unha dieta que consistía en consumir froitas, vexetais, carne, mariscos, noces e sementes. Aínda non consumían lácteos, cereais, azucres, amidóns e alcohol. No que se refire á obtención de alimentos, coa descuberta da caza, necesitaban facer trampas, onde a manda era capturada e matada. Eran precisas moitas persoas, xa que había diversas actividades. Un capturaba as presas, outro cazabas ou mataba, e as mulleres facían o desprezamento. Antes diso, 2 millóns de anos atrás, eran preeiros, é dicir, dedicábanse a comer os animais que mataban outros. Vaya noxe! Se nos centramos na complexidade do proceso de coordinación durante a caza e de desprezamento dos animais, isto deu orixe á necesidade de comunicarnos e, polo tanto, da linguaxe. Así mesmo, a conservación dos seus alimentos realizábase por secado, afumado ou por conxelación en foxos. Ademais, o almacenamento da carne representa un gran avance. Logo, os neandertais, para aumentar a variedade das súas receitas, utilizaron o método de fritura, que consistía na utilización de pedras quentes. Por outro lado, ao vivir case 2 millóns de anos como cazadores recolectores, o noso ADN está programado para unha vida chea de proteínas e graxas, como nesta dieta, e non con carbohidratos, como no neolítico. Ademais, os neandertais, ao ter que afrontar tempos difíciles, como os períodos glaciais, en algún casos sufriu un raquitismo por falta de vitamina D, causada por falta de luz solar. Compre engadir que o lume, hai 800.000 anos, acercounos e fixonos comer xuntos. Ademais diso, a carne cociñada dixírese moito mellor. Así, da idea de repartición animal, chegamos ás festas e aos banquetes. Polo que respecta á repartición de animal, as partes máis apreciadas eran destinadas aos xefes e nunca xurdiron discusións, xa que todos coñecían a súa posición no grupo. Hai que ter morro! Por outra parte, o paso dunha dieta vegetariana a outra carnívora tivo consecuencias. Agudizouse e perfeccionouse o sentido da vista. Comezaron a pensar máis depresa e os grupos organizábanse moito mellor. Ademais, a carne tamén lhes proporcionaba máis enerxía. Por último, actualmente, a dieta paleo é moi famosa e practica moita xente, pero non é nada saudable, xa que inclúe demasiadas proteínas e poucos carbohidratos. Os que a practican intentan conseguir un corpo como dos homes do paleolítico, delgado, con boa masa muscular e sen enfermidades, como a diabetes, obesidade, hipertensión ou cancro, mas iso non ocorre. En definitiva, esta dieta non é axeitada para nós, xa que, incluso, pode producirnos diferentes tipos de enfermidades. O que en realidade precisamos é unha dieta variada e equilibrada, que nos permite estar sas, e o máis importante, felices.